As razóns de peche de unidades do paritorio son de xestión, non son sanitarias, isto queremos deixalo moi claro, e outra vez a provincia de Ourense, outra vez o medio rural, volve a ser o gran damnificado das medidas de Feijóo. A Xunta está dando argumentos distintos cada vez que dá unha rolda de prensa no referente a este asunto, non existen argumentos. Non existen argumentos de peso para pechar o paritorio de Verín e por iso o propio Feijóo está dando argumentos distintos de cada vez. Desde Marea temos claro que se non se recúa nesta medida Verín é o primeiro, pero a raíz de aí vai ser o Barco, vai ser Monforte, vai ser Burela, vai ser Cee, vai ser o Salnés, o peche sistemático dos hospitais comarcais, quitarlle servicios aos hospitais comarcais é unha dinámica na que Feijóo entrou en Barrena nestes últimos anos e que entre todos temos que facerlle fronte. A Administración debe garantir os partos en calquer lugar do noso país, garantilos con seguridade, e isto non se fai levando as nais do noso país en taxis a dar luz. Hai oposicións do Colexio de Enfermería, das matronas galegas, dos profesionais do propio Hospital de Verín. As razóns de peche son unha mala xestión dos Sergas. Non existen razóns sanitarias para pechar o paritorio de Verín. A cidadanía non pode pagar os platos rotos dunha xestión sanitaria pésima, que é a que o noso presidente está a verter encima da cidadanía. E tamén queremos recalcar, a mala xestión dos Sergas repercute nos dereitos das mulleres da comarca de Monterrei neste caso, e repercute nos dereitos da infancia ao negarlle ese servicio básico que teñen que ter de acceso á pediatría, e tamén nas profesionais e nos profesionais do Hospital Comarcal de Verín. Vemos nesta mala xestión tamén un caso de violencia institucional contra as propias mulleres, e xa digo, en Marea sigue na loita ao mantemento do servicio de paritorio e de pediatría no Hospital Comarcal de Verín, onde estaremos hoxe pola tarde apoiando as súas reivindicacións e recollendo as demandas que eles queiran que traslademos ao Parlamento Galego. Sigue habendo conflictos sanitarios no Barco, en Viana, en Celanova, en moitas partes de Ourense. Cal é o carácter que distingue este conflito de Verín? Por que xerou reaccións de apoio en todas as vilas da provincia? Bueno, porque estamos a falar de mulleres, estamos a falar de crianzas. En Marea leva desde o principio da legislatura, levamos 3 anos defendendo o non peche ou a non supresión de medios nos hospitais comarcais, xa non só no de Verín, sino tamén no de Valdeorras. E xa non só nos hospitais comarcais, hoxe no Macizo Central, por exemplo, no PAC de Tribes, temos, digo, porque son usuario, temos 2 horas de pediatría a semana. Estas 2 horas, hai veces que a pediatra titular ou o pediatra titular ponse de baixa, con todo o seu dereito, pero a propia Xunta non ten capacidade para suplir esa baixa, porque os nosos nenos teñen que desplazarse moitas veces nunha urxencia pediátrica, teñen que desplazarse máis de 1 hora ao Barco de Valdeorras ou á propia capital, non? Entón, isto non é bueno, este caso saltou agora, é un caso moi grave, estamos falando xa de violencia institucional contra as mulleres por non poder dar a luz na súa propia comarca. Pero, bueno, no Barco de Valdeorras denunciamos a supresión do dermatólogo fai 2 semanas ou 3 semanas antes de que saltara este caso, como pasou en Verín, co tema do dermatólogo. E recalcamos, primeiro é Verín, porque no Barco de Valdeorras estamos na mesma ratio de nacementos, máis ou menos, porque está claro que desta medida ir adiante de Feijóo, que de momento está causando efecto, os próximos vamos a ser os usuarios e as usuarias do Hospital Comarcal do Barco de Valdeorras. Outro día o xefe de ginecología do propio Hospital de Verín decía que despois de tantos retallos que fixeron ali, o do paridoiro era a proba definitiva para ver se podían... Están facendo un experimento piloto a ver se se poden cargar os hospitais.
deficitarios. Sí, desde Marea así o queremos, por eso estamos alertando e por eso pedimos a dimisión, tanto do conselleiro como do xerente da EOSI de Ourense, non? O señor Rubial. Pensamos que é un experimento e se cara non agora, pero despois das eleccións o Feijóo volve a gobernar a Xunta de Galicia, que esperemos que non. Sabemos que vai ir o barco, vai entrar en Barrena, van ir todos seguidos, dende o barco de Valdeorras, desde o propio Monforte, dende Burela, Ceus, Alnés, hospitais comarcais, están centralizando, están quitando servicios e centralizando todo nos hospitais das grandes cidades. Estamos abocados ao peche continuado xa non só destes servicios médicos e sanitarios tan importantes, senón de outros servicios dos que dispomos no rural e nas comarcas que están máis alonxadas. Perdón? Sí, estamos co reparto do pleno, que de feito é hoxe, bueno, dentro do cupo que temos de iniciativas, estamos pensando xa de meter outra vez algo sobre Benín. Quisiera saber tamén a posición de Marea en relación coa situación actual da autoestrada Penore, por llegar para que requere a súa transferencia para Galicia, o grupo de esquerda fala de que sexa pública, galega e, por tanto, gratuita. Non sei tamén. Sí, a ver, nós de Marea pensamos que a transferencia xa tiña que estar feita, xa chega tarde, pero, bueno, pensamos que iso é o primeiro paso. Primeiro, que se faga a transferencia e despois que a xestión pública, o sea, que sexa de xestión pública galega 100%. Para qué? Pois para beneficiar os intereses dos galegos, que ademais durante tantos e tantos anos foron expoliados con esas peaxes abusivas, non? Xestión pública galega 100%. O tema da gratuidade, eu penso que é algo que se debe estudiar con calma e miralo, por suposto, que Marea desexa que sexa unha autoestrada, unha autopista libre de peaxe, pero, bueno, é algo que tamén se debe de valorar unha vez que estea feita a transferencia e que consigamos que sexa pública e galega.